Sanidade levanta a limitación da movilidade en todos os concellos do Distrito Sanitario da Mariña a Gasburela. O consellero de Sanidade lembrou a importancia de controlar os posibles casos importados. E referiuse tamén aos 4 casos de COVID-19 localizados en Betanzos. O consellero de Sanidade, Jesús Vázquez Almuña, anunciou na rolda de prensa logo da reunión con expertos do Comité Clínico onde se revisaron as medidas de restrición que estaban en vigor na Mariña Lucense como consecuencia do brote da COVID-19 que se levanta a limitación da mobilidade en todos os concellos do Distrito da Mariña a en Burela. Deste xeito, os concellos de Barreiros, Cervo, Foz, Ribadeo, Viveiro e Xove únense aos de Alfoz, Lourenzá, Mondoñedo, Ourol, Trabada, O Baladouro e O Vicedo, que xa tiñan mobilidade completa dende a pasada semana. O Concello de Burela manterá limitada a mobilidade ao ámbito xeográfico do término municipal durante outros sete días, aínda que a súa situación ten mellorado moito, segundo dixo o conselleiro. Para o conxunto de concellos do Distrito da Mariña, seguen vixentes as medidas de prevención de reducción de foros nos bares e centros de ocio 50%, o cumprimento dos horarios de apertura e peche de forma escrupulosa e os límites xerais de 60 persoas para actividades en espazos pechados E 150 ao aire libre é un máximo para grupos de persoas non convivintes de 10. O conselleiro de Sanidade referiuse tamén aos casos de COVID-19 localizados en Betanzos. Na actualidade hai 4 casos que teñen relación familiar entre eles e outros 2 que non.